que esperemos que o señor alcalde, que as autoridades que están en este acto oficial da cidade, que nos escoiten. Tanto o Concello de Vigo como a Xunta de Galicia teñen a obrigación, por lei, por normas, a cumprir o dereito que se ten a unha vivenda que sea confortable e permanente. E, polo tanto, hai que tamén facer que se cumplan os dereitos dos nenos, das nenas, dos adolescentes, da xente xoven a vivir en vivendas que teñan espacio para xogar, para leer, para divertirse e que se sintan parte da sociedade. ¡Basta! ¡No puedo más! ¡No puedo más! Vivo en una habitación alquilada de 6 metros cuadrados con 2 hijos pequeños. ¡Me estoy volviendo loca! ¡Me estoy volviendo loca! ¡Mis hijos no tienen espacio para jugar! ¡Basta! ¡Basta! ¡Vivimos angustiados! Yo me llamo Victoria. ¡Yo me llamo Victoria! ¡Señor alcalde! ¡Señor alcalde! Imagínese usted 6 metros cuadrados con 2 hijos pequeños. Actúa, Alicente na rúa. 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 Vivo en una habitación de 6 metros cuadrados con mis 2 hijos Abel, pequeños. escoita. Abel, escoita. Menos discursos e máis recursos. A pobreza non se esconde, se combate con xustiza. Señor alcalde, los ninguéns exigimos viviendas sociales aquí y ahora. Viviendas sociales, aquí y ahora. Viviendas sociales, aquí y ahora. Yo me llamo Victoria. Yo me llamo Victoria. Yo me llamo Victoria. Victoria, no estás sola. Esperamos que na reconquista de 2026 en Vigo, nesta querida cidade, haya un parque de vivendas sociales en régimen de aluguer e haya plazas suficientes residenciales para as persoas sin fogar. Temos que conseguir e se non, señor alcalde, aquí estaremos. Nos queremos falar de aqueles outros vecinos e veciñas que non se consideran distinguidos, porque directamente son persoas invisibilizadas, ocultadas, ignoradas, e pensamos que hoxe é un bo día para dirixirnos ao alcalde da cidade, cunha reflexión que pasamos a comentar. Señor alcalde, don Abel Caballero, hoxe, día sinalado na Semana da Reconquista de Vigo, nós, o Foro Socioeducativos Ninguéns, desexamos reivindicar a reconquista que nos interesa, a dun municipalismo para a xustiza social. Queremos visibilizar a través desta reflexión sociopolítica, mediante un microteatro social chamado Nais Victoria, as graves carencias en benestar social da corporación que vostede dirixe. É especialmente doloroso e perigoso como se está a padecer a carestía de vida na falta de acceso a unha vivenda permanente e confortable, por non ter un parque público e social
que dé acollida a toda que o precise. Polo tanto, hoxe exiximos aliviar a crueldade institucional coas persoas en fogar, para que é urxente que se aumente significativamente as prazas de acollemento residencial, das que farían falta como mínimo 50 máis, permitindo o tempo de acollida suficiente para sair da rúa, pois en 15 días teñen que abandonar o dispositivo sen unha solución estable. As habitacións deste albergue deberían ser individuais, ofrecer espazos de intimidade, acollemento temporal de mascotas e integración sociocomunitaria nas distintas opcións da comunidade veciñal. Este novo dispositivo integral ben podería ser unha parte da inmensa antiga estación de autobuses, nun proxecto de colaboración coordinado entre Xunta e Concello de Vigo. Precisamos que deixen as leas partidistas e traballen en conxunto. Yo me llamo Victoria. Yo me llamo Victoria.